Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi benvidos ao programa Sempre en Galicia este domingo 24 de novembro. Xornada cívica en Uruguai, dúas versións políticamente distintas, os dous esperan o veredicto supremo das urnas, ese veredicto que dita o xuez supremo, en este caso, o povo. Día soleado en Montevideo, chegaremos a 30 grados, estamos en 24, en Santiago de Compostela, en Galicia, a esta hora 14 grados. Que estará pasando en Santiago? Non sei se está chove, chovendo. Bueno, está como non chovendo. podía ser de outro xeito. Bueno, acompáñame como ven Ana Lorenzo en este domingo especial de Sempre en Galicia. Empezamos. A manifestación deste pasado domingo na Praza da Quintana de Santiago ven a demostrar que algo mudou para acadar tan amplo consenso social. A reivindicación de Queremos Galego está inzada de sentido común diante dunha nova lei de normalización lingüística, como ben se señalou. Sin duda, o principal reto é chegar ás xentes novas, onde a situación do galego é máis febe. Pero tamén as áreas urbanas como Ferrolterra, Vigo, Pontevedra e Coruña. Por outra banda, a Consellería de Cultura trata de protexer unha parte do noso patrimonio material, pero esquécese do inmaterial como é o idioma, obra de millóns de persoas durante moitos séculos. Pero no tema do idioma, a política do goberno galego é non obligar nada e deixar que a sociedade decida. Como Moiron, deixar que a sociedade decida. Pero preguntámonos, como alguén vai decidir o que non conoce? Moitos dos alumnos galegos ven xa a asignatura de galego ao mesmo nivel que o inglés, é dicir, o segundo idioma estranxeiro na propia terra onde naceron. Evidentemente, amigos, hai unha alta procentaxe de ciudadáns que non están comprometidos ca lingua e deciden educar aos seus fillos en castelán. E iso nótase tamén á hora da elección escolar. É dicir, elixen o castelán para educar os fillos, pero na casa falan en galego. Como dicía Castelao, a única forza capaz de revertir esa situación é a esperanza das novas xeneracións que protexan o noso patrimonio, empezando polo idioma. O pasado domingo organizouse unha gran concentración a nivel nacional para defender a nosa lingua baixo o lema «Mudemos de rumbo, o galego ten futuro». Outra vez máis, a Plaza da Quintana énchese con miles de persoas
solicitando a intervención urxente da Administración competente coas exixencias dos 3 puntos que emanan do Plan Xeral de Normalización Lingüística para a aplicación e a actualización de todas as medidas contidas nos plans de estudo, tanto a nivel escolar como universitario. Pero tamén facer unha avaliación de todo iso e as correccións oportunas se os resultados non son agardados. A lingua nace do pobo e morrerá mentres viva o pobo. E como di Cuevillas, se desaparece a lingua é porque desaparece ese pobo. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Arcen besos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceibe, como os galegos de raza, como os galegos de raza. Somente a nosa terra abona túa semente, chorima ti si es nosa, fúchelo e seralo sempre, fúchelo e seralo sempre. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, estamos esperando a presencia de Eduardo, de noso querido amigo Eduardo Alonso. Pero, mentras tanto, hai aquí un amigo del que está justamente esperando para compartir con él este anaquiño de radio. Todos sabemos que donde nos enfrentamos a colectividade, non? Esta xeneración nova de rapaces que cubren a saga da identidade galega. Xente que traballou e traballa para chegar a esa xente xoven ás institucións. É dicir, unha cantidade moi manifestante de identidade colectiva e do compromiso de seguir sendo galegos.
Está con nós José Vidal e vamos a aproveitar porque fai uns días cumpriu 66 anos de vida do Centro Pontevedrés. Bos días, José. Buenos días, ¿qué tal? Bueno, 66 anos é todo unha etapa. 66 anos de vida Centro Pontevedrés, exactamente. José, desde cando formas parte desta familia de Pontevedrés? Eu caseime no Centro Pontevedrés, hai 50 anos. Bueno, contanos algo de como marcha a institución, porque é unha institución de moito movimento en festas e reunións, verdad? Bueno, a institución está tratando de sobrevivir a crisis que nos afecta a todas as instituciones españolas, e por eso estamos tratando de ter de vez en cuando algunha festa, non sempre temos unha por mes ou mes e medio, e despois hai xente que tamén alquila o salón para ter festas e bailes, cumpleaños, casamentos, pero últimamente a crisis mundial tamén bate nas institucións. Por iso é que a veces o club está un pouco así, como non abandonado, pero sí como con pouco traballo. É un barrio de moita xente, de moitas vivendas aí onde está o Centro Pontevedrés. Como ves a xuventude? Bueno, ese é o problema que ten as institucións, que a xuventude non vai a ningúas institucións. Primeiro que non ten algo que os chame para que eles vayan ali. E outros que hai institucións que ten actividades, pero o noso club neste momento non ten actividades. Primeiro porque é un club que está nunha barriada moi popular, pero unha barriada onde a xuventud non é moi abundante a xuventud. Por iso é que nós estamos un pouco así como quedándonos un pouco quietos. Primeiro que non temos xuventud no club, e outro que non se arrima a xuventud. A pesar dos esforzos que fai a xunta directiva, é moi difícil levar a xuventud hoxe. Moi difícil porque a xuventud está para outras cousas. Moitos tamén dicen que o feito de que a xuventude non participe nas institucións ten que ver moito con que non se lle dan cargos, nin se fan... Bueno, nós justamente nesta nova directiva hai xente moi xoven, pero o problema é que somos 16 integrantes e a maioría son todos maiores xa. Pero hai 2 ou 3 que son xóvenes, pero o problema é que a xuventud hai que atraela con algo. Claro. Entonces, se non temos algo para atraelos, ele non ven. E que pensas de unha posible unión de todas as institucións, José? Para min sería o mellor de todo. Facer unha unión, unha boa unión entre todas as institucións españolas, polo menos eu son propino que da provincia de Pontevedra tiñanse que unir as 4 institucións que hai. Claro. 4 fan máis xuntas fan máis forza que unha sola. Claro. Pero hai moita, como che vou dicir, moito personalismo, non? Si, nese caso é moi difícil, porque cada un defende o seu, pero unha vez por todas había que unirse. Pero formando parroquias tampouco sirve, porque, claro, ter clubs como Hijos de Galicia ou Bergantiños ou mesmo Pontevedrés está moi ben, pero está moi ben cando había emigración, cando había galegos. Pero agora non hai emigración. Claro. Entonces agora que queda a emigración que houve nos anos de 50, no ano 40 e pico, 51 todavía, pero despois non hai emigración. Entonces as institucións de pouquiño van ir a menos. Si mañán che dixeran, bueno, vamos facer unha unión de sociedades galegas, pero vamos a empezar por vender institucións. Como pensarías entregar o Pontevedrés? Bueno, eu diría de cada un vender o seu patrimonio, claro, e despois xuntarnos todos e o título ser instituciones en el caso de Pontevedra, de las instituciones de la provincia de Pontevedra, por los 4 nombres na frente, igual cada unha ter o día unha festa cada unha. Claro. O sea, non ser solo dunha sola, non, cada unha das 4 instituciones que tuveran un día no mes para cada unha ter unha festa.
Por exemplo, a peregrina de Pontevedra, pois celebrala todos xuntos, sí, claro. pero organizado polo Pontevedrés. Correcto, a peregrina a Pontevedra, Sí, o sí, sea, sí. Eso sería un acontecemento. E despois hai outros que outros celebrarían outra festa, outros outra, e así. Bueno, pois o home chegou, Temos xa aquí con nós Eduardo Alonso. Eduardo Alonso, que vamos a empezar por felicitalo por esos 90 xóvenes anos, moitos deles, tal vez a gran maioría desos 90 anos, a gran maioría destes ao servicio da colectividade Uruguai. Como se porta no Pontevedrés, Eduardo? Bueno, o Eduardo é o Pontevedrés, é unha institución. O Pontevedrés está fundado por él viveu desde o primeiro momento Pontevedrés, pero non é Eduardo Alonso, é a institución do Pontevedrés. Bos días, Eduardo. Bos días, Galego. Por que chardaches tanto en vir? Porque hoxe é un día especial no Uruguai. É certo eso. Hai calles cortadas, Ajá. hai desvíos, e se non sabes de antemán, tropezas con eles. Claro que sí. Cando te internas no Pontevedrés? Cando empezas? No Pontevedrés nunca deixamos de empezar. O sea, sempre estamos. Pero desde cando, Eduardo? Desde que se botou a primeira pedra. Mira, pai. Antes estaba en General Prim, ¿no? En onde? En General Prim, donde ahora é Liberarse. Esa foi a primeira sede. General Prim 3377. Claro. Estamos falando con Pepe Vidal de que das institucións, non? Da Unión de Sociedades Galegas. Foches un home que traballou moito polo CRE. Dou resultado o traballo? Mira, para mí foi unha desilusión, porque eu pensaba máis, esperaba máis do CRE. Tuvemos unha sede propia que nos la cedeu a Asociación de Baristas do Uruguai, na calle da Cuarembocas, a 18 de julio, e pensamos atender xente, pensamos solucionar problemas, pero nós non temos capacidade ou habilitación para solucionar problemas. Temos que derivalos os problemas, derivalos ás autoridades españolas. Entonces eso, claro, réstanos a nosa autoridade e que facíamos mandados. Claro. Nos parecía pouco, a min o menos. Moitos anos, moito gasto, moito movimento, 2 veces por ano España, delegados de todo o mundo, e solucións poucas. Claro. E gastando un diñeiro que ao mellor era mellor empleado noutras cousas. Claro. Que en viaxe. Estábamos falando con Pepe Vidal de unha posible unión de todas as institucións en un solo centro. Será posible? Non. Penso que non. Por que eres tan negativo? Non é que sea un negativo. Negativo é a sociedade. A sociedade prefiere cerrar as portas que asociarse con nadie. Está pasando, non? Pasa. Está pasando. Está pasando. Perdemos o Sanatorio Español. Pero estamos perdendo desde fai moitos anos. Perdimos o campo español que era noso, perdimos o hospital español que era noso, perdimos a Casa de Galicia que era nosa. E bueno, estamos por perder algunha institución, verdad? Estamos por perder algunha que non tendría, vamos a decir, non tendría a importancia que ten, por exemplo, un hospital español ou un campo español, non teñamos 2 campos de fútbol. Hoxe o Pontevedra quere unha cancha para practicar o balonmán e non ten. Pensas que fixemos pouca forza para defender Casa de Galicia? Fixeron pouca forza as autoridades, tanto uruguaya como españolas. Para min, que si ben era socio de Casa de Galicia, pero era unha segunda casa. A primeira era española. E bueno, nunca pelei moito dentro de Casa de Galicia, pero si estuve. E para min, hoxe penso, e teño que decirlo, que foi Casa de Galicia foi traicionada. Claro que Por sí. quen non sei, pero foi traicionada.
A Casa Galicia non se lle dieron as oportunidades que se lle dan a outros. Houbo xente que se aproveitou desa traición? Sí, tal vez sí, tal vez. Non nos podría porque non estou adentro, nin quero tampouco, porque... Non se trata de nomes, non se trata pero a veces conocer os victimarios tampouco é bo. Claro. Ou sea... Eduardo, as Olimpiadas, a Liga Española de Deportes cumpliu 49 anos, non? Cumpliu 49 como Liga Española. E aí sí, aí hai unión de todas as institucións. Porque che dan algo. Danche algo. O día que non che den nada tampouco vai haber tanta forza, non? En tantas institucións. Pero hoxe é como a diversión é unha das cousas que temos que precisamos. O sea, a vida non se acaba na casa propia. A vida ten outras sedes, ten outras oportunidades. E, bueno, son a que vai quedando ou vais aproveitando, pero ten que haber cambios porque senón xa houbera sido un fracaso tamén. Que pensas, Pepe, de iso, do que está dicindo Eduardo? Estou totalmente de acordo del, pero eu son un dos que máis incapé fai que para que esa institución non morra, ou esas Olimpiadas, ten que cambiar, primeiro que nada, o día que se fai. Porque hai xente moi maior que está esperando ir xogar as cartas e ti non podes mandar unha persona de 65, 70 anos un día de inverno chovendo ás 9:30 da mañán ao Centro Gallego de la Carrasco ou outra institución que tamén. Eu creo que para que estas Olimpiadas non se terminen ten que pensar en cambiar o día. Eu son o que máis estou mordendo nese tema porque eu creo que hai que facer un sábado tarde ou un domingo tarde. Porque se usted fai un sábado tarde en que fai frío ou chove, a xente vai igual. Pero se usted pon ás 9:30 da noite ou ás 9 da noite un día de inverno, chovendo, con frío, hai moita xente que falta. Claro. Entonces aí está o problema. E aí notas a xente xoven, Eduardo? Sí, claro, porque hai xogos que se precisa ter un pouco de agilidade. Eu xogo dominó, estou sentado nunha silla cómoda, unha mesa, entonces podo xogar con 90 anos. Pero hai outros xogos que non che permiten. Por exemplo, o fútbol, o Central Español puido haber sido un equipo da colectividade? É que foi e é, por lo menos no nombre. No nome, sí. Queda pouca xente, pero está lle pasando o mismo que lle pasa ás outras institucións. Ou sea, o viernes foi a festa do deporte no Centro Orensano e había algo de xente joven que xoga. Algúns xogos, nalgúnas institucións hai. Claro, nas Olimpiadas da Liga Española non está o balonmán, nin está o básquetbol, non? Nin o fútbol 5, nin o fútbol 12, nin o fútbol 11, nin o fútbol 7. Entonces, hai menos juventude. Se houbera máis equipos de balonmán ou de baloncesto, pois houbera habido máis xente joven, porque para xogar aí hai veteranos xogando, pero veteranos aos 30, ou aos 40, ou aos 35, pero non aos 80, 90. Claro. Aos 80, 90 nadie pivotea unha pelota de baloncesto. E iso pasa igual co balonmán e co balón... Pepe, que nos espera a colectividade? Cal é o futuro da colectividade galega no Uruguai? O futuro da colectividade é pensar, a pesar de que Alonso diga non, hai que pensar que hai que unirse. Porque senón dentro de... Eu doulle unha vida de 5... Perdón, Alonso creo que non dixo de non unirse, dixo que non iba a ser posible unirse, que é outra cosa. Claro, el ten razón, pero eu doulle unha vida de 5 a 10 anos a moitas institucións. Primeiro que non hai xente xa como para ir a esas institucións. Porque somos todos maiores, e me incluyo, somos todos moi maiores. E non se repón. Non hai reposición para esa xente. Eso non privaba, por exemplo, que houbera como hai colegio alemán, que houbera a Casa de Galicia ou que houbera española, porque esas non están atendendo só españoles nin gallegos,
estaban atendendo a colectividade uruguaya, ou sea, españolas que estamos no Uruguai, pero o campo español non xogaban só os uruguayos ou os españoles. Sí, sí. O campo español pudemos ter nun equipo de 11 xogando no campo, pois había 3 uruguayos, nalgún caso creo que hubo 4, pero de calquer maneira era pro-residentes do Uruguai, que sirven as colectividades tamén. Aquí temos unha colectividade afrodescendiente importante, por suerte, con apellidos gallegos, a maioría deles, e bueno, siguen practicando as súas costumbres, pero xa non son todos afrodescendientes. Tamén hai uruguayos e tamborileiros, hai de todas as nacionalidades. A todos nos gusta a música, e a música ten infinidade de rubros, non? E bueno, todos podríamos estar metidos nesa colectividade, todos. Contábame Carlos Zubillaga fai uns días que se non fóramos tan personalistas, incluso podríamos ter senadores e diputados galegos na Cámara. Pero claro, pero eso é un pouco porque eu hoxe teño que votar. Bueno, sí, sí. Porque senón son multado. Pero sin agora hai moitos gallegos que non votan. Se non votan non se fixeron uruguayos, non se nacionalizaron uruguayos, non sacaron a residencia, aunque teñan residencia legal, non teñen a carta de ciudadanía para poder votar. E se non poden votar tampouco poden ser elegidos. Entonces, por eso non hai. Pero claro que toda a vida hubo apellidos gallegos no Senado, en diputados, en los gobiernos. Tuvemos ministros e tuvemos viceministros e tuvemos xente que estuvo nos gobiernos uruguayos sendo españoles, non? Pepe, o centro Pontevedres é de primer nivel, é un centro moi bonito, moi acolledor, moi moderno. Tamén se invita cando hai algunha festa especial ás autoridades españolas, as uruguayas, quero decir, sí. Invitamos a todos. Aí non queda nadie sin invitar. Españoles, uruguayos, inclusive temos moita amistad con moitas autoridades uruguayas, o que vai ser o que hoxe postúlase para presidente, Álvaro Delgado, é amigo personal meu, pero é amigo personal do Centro Pontevedres tamén. Porque él já estuvo ali varias comidas no Centro Pontevedres. E como digo Álvaro, digo todos os outros. Moito de todos os partidos e de todas as bandeiras. Se non houbera esas festas, esas reunións de xente, uruguayos e galegos aí, por decías, falabas antes das bodas, dos bautizos, das primeiras comunións, todo eso, manteríase o Pontevedrés? Bueno, en unha época mantúvose porque tiña socios, ou ten socios todavía, pero tiña directivos que cando había que votar a mano bolsillo, votaban a mano bolsillo. Entonces, por esa institución, ainda hoxe está en pé. Eduardo, conoceche xente generosa do Pontevedrés? Sí, moita. Ese foi un dos compromisos que tuve eu para quedarme, para estar, porque tiña moitos amigos aos cuales lle debía unha amistad, pero ademais unha sinceridade. Podoche contar 50.000 anécdotas de xente que cando fomos para comprar esa sede que temos hoxe, o club non tiña $1, e había que falar en dólares. E dixemos, bueno, canto pode aportar cada un? E despois de aportar unha cifra que superou o que precisábamos para comprar a sede esa, pois alguén no camiño me dixo: Alonsito, mira que aparte do que dixen, que levaba algo máis por si acaso. O sea, que había xente que poñía o que podrían ser hoxe $5 ou $10.000 e dicía que si facía falta algo máis que tamén o poñía. Pepe, si mañán houbera unha unión de sociedades galegas forte e te propuxeran para presidente, aceptarías? No, porque é un compromiso moi grande. É unha responsabilidade moi grande levar as instituciones e ter a todos contentos. Eduardo, ti xa tuveches esa responsabilidade moitas veces, non? Sí, pero é que a veces non che queda máis remedio.
Pepe tampouco é presidente do Pontevedra por unha voluntad propia nin férrea, non se postulou nunca para presidente. Non se pode negar. No, pero é que non se pode negar. Cando se lle dice, bueno, eres tío, se non cerramos a porta. E, bueno, entonces non ten máis remedio que aceptar. Claro. E por máis que diga que cando termine este mandato que se vai, que tal, o millón vai ser... Eso veremos, non? O millón vai ser se ten un para poñer no lugar del, pero se non ten vai ter que quedar. Claro. Porque tampouco vas a facer... Imagínate, eu tuve unha oportunidade de irme a moitos lados, pero nunca pude deixar o Pontevedra de todo. Claro. E non podo tampouco. Por qué? Porque sigo tendo compromisos, sigo Pero tendo tamén o xente corazonciño amiga. te mentira, non? Está aí. Imagínate que o viernes o presidente da Liga Española, Martín Rodríguez Caridad, nombrou o Pontevedra e se nombrou a Eduardo Alonso. Pero como sobrevivientes daquela fundación que hubo un día, non queda máis nadie. Daqueles que fundamos a Liga Española e que fundamos o Pontevedrés, no Pontevedra posiblemente dos fundadores queden no mundo 2 ou 3, porque non sei se algún queda en España dos que se foron. Pero aquí no Uruguai, sei de un, non teño noticia de outro, pero non hai máis. E chegamos a ter 600 socios en General Prim. Que bárbaro, non? E depois compramos en La Valleja 2380, que hoxe José Enrique Rodó, e tamén ali traballamos a pico de pala moita xente para facer un salón, porque eran piezas, eran comedores, era unha casa de familia con un aljibe no medio. E bueno, para non sacar 80 camións de escombros, rellenamos o aljibe con escombros, que hubiera sido un atractivo. Claro. Hoxe un aljibe sería unha atracción nunha casa de familia. Claro. Pero cerrámoslo pola necesidade de esconder o escombro e non ter que usar 40, 80 camións para sacar o escombro da sede, de paredes, de techo que se tiraron abaixo. E a obra que se fixo no novo Pontevedrés hoxe en Francisco Gómez 965, imagínate que as reformas costaron máis que a sede propia, moito máis. E todo se fixo con xente dos bolsillos dos socios e dos directivos. Nunca o Ponte nunca chegou a ter diñeiro propio, nunca chegou a ter unha cuenta bancaria con fondos. Sempre os fondos foron menos cos gastos que había que facer, e que sigue habendo que facer gastos. E a pesar das axudas que veñen de España, do Goberno Central, da Xunta de Galicia, que son importantes, pero os gastos son moito máis. En todo o Uruguai é un país caro. Pepe, 66 anos de Pontevedrés, chegaremos aos 100? Espero que sí. Pois agradezco vos a vos os dous. Cando decir chegaremos, te refieres á institución? A institución, por suposto. Ou aos dirigentes? No, de ti quero que chegues aos 100 anos, porque nos fai moita falta, verdade, Eduardo? Porque os dirigentes... Ele é unha institución, el ten que chegar aos 100 anos porque a cabeza... Porque o precisamos, ademais. A cabeza que ten ese home, sí, e a memoria que ten ese home é prodigiosa e envidiosa. É que Dios lle conserve. Eduardo, Pepe, moitísimas gracias por estar aquí. Este é a vosa casa, xa sabedes. E bueno, que siga adiante todo ese interés e ese labor a favor de Galicia. Bueno, gracias a usted por la invitación.
Bueno, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia, son moi importantes. Vamos con elas. Axudas para 4 proxectos galegos do patrimonio histórico, Ana. O Ministerio de Industria e Turismo deu a coñecer a convocatoria de axudas para proxectos de mellora do patrimonio histórico con uso turístico, outorgando 207 millóns de euros a 89 proxectos en toda España, 4 deses proxectos en Galicia. Os proxectos beneficiarios están repartidos en 13 comunidades autónomas. Entre os criterios de valoración consideráronse, entre outras cousas, aqueles destinos con risco de despoboamento para impulsar a súa potencialidade turística e fortalecer a cohesión social e territorial. No caso de Galicia foron elixidos o proxecto presentado pola Deputación de Pontevedra para melloras no Castelo de Soutomaior, o Concello de Caldas de Reis para o Jardín Botánico e a Carballeira, o Concello de Ares para actuacións no Mosteiro de Santa Catalina en Monte Faro e o Concello de Boborás para actuacións no conxunto histórico de Pazos de Arenteiro. E outra noticia, o esgrafiado tradicional galego declarado Patrimonio Cultural Inmaterial. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ven de incluir no censo do patrimonio cultural a técnica do esgrafiado galego como manifestación do patrimonio cultural inmaterial. O esgrafiado é unha técnica tradicional de albanelaría para realizar decoracións sobre os morteiros de cal nas paredes dun inmoble e está presente en moitas construcións por todo o país, aínda que ten máis presenza no sur e no leste de Galicia, nas provincias de Lugo e Ourense, destacando o seu uso nas comarcas de Lemos, Chantada, a Ulloa e Odeza e, en xeral, na Ribeira Sacra. Na resolución destácase que a técnica tradicional do esgrafiado galego conforme, sen dúbida, un dos exemplos de técnicas, coñecementos e usos máis relevantes das formas de vida tradicional e a relación das comunidades co medio para a creación da súa paisaxe. Prefiero condenarme, de Margarita Ledondión, chega ás salas de cine. Despois de facerse cunha mención do xurado da sección Las Nuevas Olas do Festival de Cine Europeo de Sevilla, o filme Prefiro condenarme, de Margarita Ledondión, chega ás salas en datas previas ao Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra da Muller, que, como sabemos, é o 25 de novembro. Melania Cruz, Iria Piñeiro, Mónica Camaño e Mónica Denut encabezan un elenco que aúna diversos formatos para contar a historia de Sagrario, unha muller común que, en plena ditadura, puxo no centro os desexo feminino para buscar a igualdade. Bueno, vamos a buscar a igualdade en esta canción da Roda que se chama Si vas a San Benitiño. Non vayas o de parede, si vas o San Benitiño, non vayas o de parede, que hai outro máis milagreiro, que hai outro máis milagreiro. San Benitiño de Lele, San Río Baixo Bayo de Noita de Fe, e que la reca e na mulher a muller, e na mulher a muller, cada de niño, e unha baixo Bayo na Noita de Fe. Aquelle foron armare, o San Benito de Lele, aquelle foron armare, que tiña un boviño mosto, que tiña un boviño mosto, debaixo do seu altare, saboría baixo Baio de Troita de Fe, e que a carne que na pedera coller, que na pedera coller, carne de la niña, saboría baixo Baio de Troita de Fe. Velar flores alegra, o paxariño do prado, o velar flores se alegra, eu con vela tua cara, eu con vela tua cara, voto por as miñas penas, o río baixo yo le doy de fe, e que la reina e na pedera coller, que na pedera coller, cade de la niña, e río baixo baio na noita de fe, que yo teño ben guardado, e
che le da lo che teño, que yo teño ben guardado. Nena cando foras miña, nena cando foras miña, o claveliño encarnado, sonrío baixo ollo redondo, e mira la nena e yo no moller, e non le va a bota de niño, e unha bola de maio madriño, sonrío baixo ollo redondo, e mira la nena e yo no moller, e non le va a bota de niño, e unha bola de maio madriño. Bueno, amigos, vamos agora cas novas da colectividade, Ana. Sí, pedíronos a difusión deste concurso de cuentos infantiles sin fronteras dun colectivo de Bilbao que se chama Colectivo Chirula. É un concurso no que poden participar todas as edades en idioma euskera ou castelán, con temario libre, e por máis información poden consultar a páxina de Facebook do Colectivo Chirula, que Chirula escríbese TXI, Chirula. Aí está. Así que para máis información sobre este concurso de contos infantís. Temos festividades. A ver, pero que non lo conte Pepe, porque Pepe temos unha festa agora no Pontevedrés. Se chega o fin de ano. Bueno, nós temos o 14 de diciembre a despedida de fin de ano na institución ali. Esperamos, invitamos a todos, paramos ali, pero antes vou facer recordar que a directiva do club reúnese todos os miércoles e despois hai unha cena de confraternidade que todo o mundo pode ir aí a cenar. É un ticket moi barato, pasámoslo moi ben todos, pero invitos a todos. As cenas dos miércoles e o 14 de diciembre a festa de fin de ano do Centro Pontevedrés. Unha gran gala, entonces, o 14, unha gran gala de fin de ano. Sí. Contame máis, Ana. Que tamén ten a súa festa de fin de ano a institución Hijos de Morgadanes. Celebran a súa festa o día 1º de decembro, que é un domingo, ás 13 horas, na súa sede da Rúa San Martín 3427. E por máis información pode chamar ao teléfono 098 166 950. Bueno, pues festas entonces, o Pontevedrés en Morgadanes. En Morgadanes. Morgadanes, sí. Bueno, que pasa polo patronato? Bueno, polo patronato temos, xa están expostas as obras dos grupos de óleo e fotografía, que xa foi a inauguración a semana pasada. Seguen expostas todas as obras ali, así que invitamos a todos a partir das 15 horas a pasar polo Salón de Actos do Patronato e ver estas fotografías e óleos. Pero as vindeiras actividades que son para esta semana son o día 27, o próximo mércores, eleccións no Patronato, eleccións da nova xunta directiva desde as 4 da tarde ata as 7. Teñen vostedes 3 horas para pasar polo Patronato e votar pola nova integración da xunta directiva. Isto será entón o día mércores 27. E logo, o sábado 30, unha merenda e bingo, que sempre gusta moito. Así que son as dúas actividades que temos para esta semana. O día mércores de 4 a 7 da tarde, eleccións, e o día sábado a merenda con bingo. Bueno, xa temos outras actividades para o mes de decembro, pero xa iremos falando, non? O día 5, o grupo de danza de pandeireta, o día 6, a actividade do grupo de contos moi bonitos, e o día 18 a festa de fin de ano. Pero eso xa falaremos máis adiante porque son para o mes de decembro. Recordade, esta semana, o mércores, eleccións a partir das 4 da tarde, e o día sábado o merenda con bingo. Bueno, pues vamos a música. Ves unha
estou no medio do monte, non vexo cousa ninguna. Que estou no medio do monte, non vexo cousa ninguna. Vexo unha casiño lonxe, non sei se a miña ou a túa. A nosa Virxen do Carme fixo unha casa na illa para ver os mariñeiros como pescan a sardiña. Para ver os mariñeiros como pescan a sardiña. A nosa Virxen do Carmen fixo unha casa na illa. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Teño unha muller bonita, xa non quero traballaré. Teño unha muller bonita, xa non quero traballaré. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, cúmplense 70 anos do pasamento de Julio J. Casal. Na súa lembranza, o querido amigo Xosé María Monterroso de Besa envíanos o seguinte artículo. Un artigo que leva por título Galicia en Julio J. Casal. Julio José Casal Ricordi naceu en Montevideo o 18 de xuño de 1889, morrendo na mesma o 7 de decembro de 1954. Era fillo do galego Eusebio Casal Aguiar e da oriental Josefa Ricordi Ceroni. Don Eusebio de Ribadeo era, por tanto, paisano e case coetáneo de José Alonso Itrelles e fixera fortuna como comerciante en Teas. Coa súa dona formou unha extensa familia de 13 fillos, maioría de varóns, o que explica a permanencia do apelido tan noso no Uruguai. Desa permanencia falan varios Casal coñecidos, todos desa familia, tal o caso do afamado guitarrista Abel Carlevaro Casal pola nai, así como o arquitecto Juan José Casal Rocco e seus fillos creadores de Los Casal. Designado con apenas 20 anos cónsul uruguayo no porto francés de Le Rochelle, retornando axiña a Montevideo. Entón, cando é nomeado cónsul na Coruña, é a donde arriba, en 1903, recén casado con María Concepción Muñoz Ximénez, de familia patricia, para aí residir hasta 1926. Daquela Casal xa publicara varios poemas en Madrid. Xa en Galicia, daría o prelo, sempre en Madrid, media dúcia de títulos, ata chegar a Árbol, en 1925, que viu a luz na Coruña, e que, segundo os críticos, marca un punto de inflexión na súa obra, anteriormente tinxida de sentimentalidade romántica, suave e discreta modalidade modernista, e agora xa na corrente
ultraísta, cun estilo depurado, sen retórica, coa pretensión de ser fondo e diáfano, creando un mundo de musicalidade e de sosego, de esencias inefables. Alguén, engadimos nós, ten percibido por ventura a ancestralidade galega no panteísmo de Árbol? Este poemario alcanzaría varias reedicións e poemas seus foron musicalizados polo uruguaio Rodríguez Socas. Os da Coruña foron anos de intensa actividade cultural a través de Alfar, a importante revista cultural, literaria e artística que el fundou na cidade herculina no ano 1923, a cal durou ata 1955, ano en que saiu un número póstumo, desde 1929, na súa segunda xeira editada en Montevideo. Esta publicación chegou a ter sona universal, por colaborar nela escritores, particularmente poetas, e artistas de avangarda, principalmente hispanoamericanos. Así, toda a xeración do 27, Alberti, Lorca, Guillén, Salinas, León Felipe, Aleixandre, mais antes a xeración do 98, como Machado e Unamuno, americanos e uruguaios, Borges, Ibarburu, Superviel, Sabater Casti, e artistas tales como Dalí, Barradas, a todos eles unidos galegos de ambos campos como Cebreiro, Prieto, Viqueira, Vilar Ponte, Amado Carballo, Francisco Miguel e Risco, por non darmos máis que algúns nomes entre centos. Na etapa montevideana, Casal acollería na súa revista a ilustres exiliados españois, por exemplo, o propio Alberti ou Bergamín, residente en Montevideo a aquela altura. Tamén foron tempos os da Coruña de fructífera vida privada, nos que naceron os seus 4 fillos coruñeses, Marinés, Julio, Josefina, Pepita e Rafael, sendo a filla máis nova, Selva, a única que viu a luz en Montevideo, no retorno dos pais ao país, todos escritores e mulleres, principalmente poetas, mantendo así a boa herdanza paterna. A familia pasaba os veráns na aldea de Oleiros, fronte á capital coruñesa, da outra banda da ría do Burgo ou da Coruña. Alí morreu a nena Pepita con apenas 6 anos e medio, perda que foi o detonante para a partida voluntaria do cónsul e a súa familia cara ao solar natal. En Montevideo, Casal consigue un posto na Asamblea Representativa, hoxe Junta Departamental. É represaliado pola ditadura de terra, pasa a dirixir o Museo Juan Manuel Blanes, onde un monolito o evoca xunto a un bello cedro. Na cidade natal, Casal logra reanudar en 1929 a publicación de Alfar, malia as dificultades económicas inherentes a toda empresa editorial de tales características, amendas derivadas da subsistencia dunha familia composta por adolescentes e cativos necesitados das maiores atencións. Mais o poeta, con todo, consegue publicar algúns poemarios máis, Colina de la Música, Cuaderno de Otoño, Recuerdo de Cielo, Distante Álamo, este póstumo, así como ensaios tales como Rafael Barradas e unha xenerosa antoloxía poética, Exposición de la Poesía Uruguaya. Importantes conferencias e mesmo algunhas con temática galega, como exemplo culminante a que deu na Universidade de la República sobre Rosalía de Castro, Canción y Paisaje. Dela extraemos algúns breves fragmentos. Decir canción y decir Rosalía de Castro es lo mismo. En la voz de la creadora de Follas Novas alienta el entretenimiento de la música popular. Solo de un pueblo, de una mujer, puede brotar tal canción. Meu corazón é unha rosa de 100 follas. En toda a obra de Rosalía de Castro se ve Galicia. Se diría que Galicia ya no existe sino en la llama de su poeta. Hablar de Rosalía, ir por el hilo de agua de su poesía, es acercarse al río de los hombres que un día han de ser libres, acercarse al pueblo. Entre as homenaxes destacamos o que nos 30 anos do seu pasamento lle atributou o noso Patronato da Cultura Galega, cunha conferencia sobre Uruguai e Galicia Julio J. Casal, na cal se leron poemas seus traducidos ao galego. Patronato que o ano seguinte descubriu unha placa chantada nun monolito na esquina da rúa Julio J. Casal co Boulevard Aparicio Saravia. Entre ambos actos, as exposicións da Coruña e de Montevideo foron importantísimas. A primeira sobre Alfar e su época, no Palacio Municipal de María Pita, que logo foi levada a Madrid e Bilbao, e a segunda sobre Julio J. Casal, el poeta e su revista Alfar, na Biblioteca Nacional.
En torno á primeira foi descoberta na Rúa Real, onde residira a redacción da revista, unha placa con texto en lingua galega. En 1989, un documental da Televisión de Galicia, e no 2008, unha importante comunicación, un consulado de poesía Julio J. Casal entre Galicia e Uruguai da profesora Alicia Torres, aos 12 coloquios de Cultura Galega de Montevideo, contribuíron poderosamente a gardar a memoria do poeta e da súa presenza na nosa terra. Foi todo por hoxe, amigos, que pase moi ben, boa semana, bo día hoxe, con día de calor. Seguimos coa música, escoitando a música mentre nos despedimos. Hasta o domingo que ven, Ana. Ata o próximo domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.